Noia acollerá o domingo día 23 a segunda das cinco probas que compoñen a Copa Galicia 3 horas de resistencia BTT. É unha proba da Copa de Galicia, vaise celebrar este domingo 21 de enero a partir das 10 da mañán no polígono de Agua Levada. Este é o terceiro ano consecutivo que se celebra esta Copa Galicia na que participa o noso concello. Unha Copa Galicia de 3 horas de resistencia BTT que agradecemos gracias ao noso clube CPC Toxo, pois é posible e foi posible en estos 3 últimos anos poder celebrar aquí no noso concello. É unha proba que consta de 5 competicións. Comezou a semana pasada en Lousame. A segunda proba vais a disputar este domingo aquí en Noia. O seguinte domingo será Muros, o seguinte Camariñas, para rematar en Vila García o día 11 de febreiro. Uns 300 ciclistas tomarán parte nesta proba consistente en completar o maior número de voltas posibles do circuito de algo máis de 5 km. Este ano volvemos ao polígono de Agua Levada, será un circuito de uns 5 km 200 aproximadamente, a 110 metros de desnivel por volta. O funcionamento será intentar dar as máximas voltas posibles nas 3 horas de competición, que empezarán ás 10 da mañá e concluirá a 1 da tarde. Os interesados en participar poden inscribirse ata este mércores ás 12 da noite a través da web da Federación Galega de Ciclismo.